Bos días, chámame Paula, son de terceiro B e neste vídeo vou falar do libro 22 segundos de Eva Mejuto. Aquí o libro e aquí Eva Mejuto, que tamén escribeu como, por exemplo, Memoria do silencio, A ladroa da biblioteca de Meirás e O día que choveron gatos, entre outras das súas obras. 22 segundos trata sobre unha nena que nunca sintiu que encaixara no prototipo que estaba designado para ela, para unha nena. Xela, por exemplo, non lle gustaban nin os vestidos nin as bonecas. Sin embargo, os cómics e o fútbol encantáballe. Como lle contará todo isto, todo o que está a suceder á súa familia? Como reaccionarán eles? Aceptarana? Non? Bueno, pois, se queres saber todo isto e máis, tendrás que ler o libro, xa que eu non che direi nada. Na miña opinión persoal, a min encantoume e sí que llo recomendaría á xente do meu arredor, xa que é un libro que pode estar a contar unha realidade de moita xente e creo que é un libro moi sentimental e a min ese tipo de libros gústame moito. Grazas pola vosa atención.